Día 1. Acordas no entreponte do Guaida-Gali, na costa atlántica das colonias americanas, abril de 1717. O cheiro chega primeiro, sal, pólvora, madeira podre e 149 homens que non toman baño desde as Bahamas. O Guaida ten 312 toneladas e 28 cañóns. É o navio máis armado que cualquier navio de guerra das Américas gostaria de encontrar en aguas abertas. Construído en Londres en 1716. Há exactamente 2 meses era un navio negreiro. Agora é teu. Ben, de todos. Iso é o primeiro que te dicen cando asinas os artigos. Este navio non ten un dono, pertence á tripulación. E a tripulación Stewart e o carpinteiro de Bristol, e os 27 homens negros que encontraron a liberdade exactamente onde a civilización europea diz que non existe, nun navio pirata. Levantaste da túa rede. Há 90 redes penduradas no entreponte de estibordo, con 40 centímetros entre cada unha. Se o homem ao lado ronca, sabes, se ten febre, sentes, mantense a distancia, por agora. Sobes ao convés. O capitán já está acordado. Embora dizer capitán neste navio signifique algo diferente do que significa en cualquier outra embarcación do Atlántico. Samuel Bellamy ten 28 anos. Veste veludo negro e leva pistolas cruzadas sobre o peito como se fosen joias. Chamámle Black Sam, tamén o príncipe dos piratas. Tamén o Robin Hood do mar. Ele non escolle os seus apelidos. Gáñaos. Bellamy ol para ti, non te saúda. Ninguén saúda aquí de mañá. A traballo. Dois a jornada no Guaida non comeza con un tiro de cañón nen con o aborde de un galeón. Comeza co pequeno almozo, que é exactamente o que imaginas cando non imaginas nada de bom. Biscoito duro. Pan de navio cocido 2 veces até a humidade non poder entrar, en teoría. Na práctica, se levas 3 semanas no mar, o biscoito ten orgullos. Os veteranos chamanlles proteína, tú chamasles o que san e deixas de ollar. Con sorte as almagundi, guisado do que houber, carne de porco salgada, tartaruga do Caribe que mantiveran viva de barriga para cima na adega, algún peixe se alguén teve paciencia onten con a liña, especiarias puñados para tapar o sabor do resto. É comida, cumpre a súa función. Para beber, bombo, rum, agua, noz moscada e azúcar. A agua a bordo apodrece en semanas. O rum, non. A aritmética é simples. O turno de guarda son 4 horas. 4 horas no convés, 4 horas abaixo. O navio non para. Tú sin en turnos. Manobras de vela, vigilancia do mastro maior, limpeza dos cañóns. Cada canón do Guaida pesa máis de 1 tonelada. A 28. Alguén tende de os manter prontos. O salario nun navio mercante inglés desta época é entre 25 e 30 xelins por mes. Na Mariña Real, menos e con pancadas. No Guaida, non recebes salario. Recebes parte. A túa parte do butín capturado divídese segundo os artigos que asinaste no primeiro día. O capitán recebe 2 partes, o contramestre 2 partes, o mestre artilleiro 1 parte e meia, tú 1 parte completa. No último ano, esta tripulación capturou 54 navios. O tesouro acumulado nas adegas do Guaida equivale, en diñeiro de hoxe, a 120 millóns de dólares. Es pobre, mas non tan pobre como onten. Día 3 o Guaida ten convés superior, entre ponte e porán. 312 toneladas de madeira, corda e ferro que se moven en blocos sobre o Atlántico. Cuando o mar está calmo, o navio renche como unha casa bella. Cuando há temporal, renche como se quisese partirse ao meio. Vives no entreponte. O convés 2 cañóns ten 1,80 m de altura libre, o que significa que se medires 1,88 m, aprendes rapidamente a andar curvado ou abres a cabeza. Há ventilación pelas portiñolas dos cañóns. Cuando as portiñolas están fechadas porque há mau tempo, non há ventilación. Há 150 homens a respirar o mesmo ar recirculado durante horas. A agua doce guárdase en barrís de madeira no porán. Está morna, ten sabor a madeira e leva terra en suspensión cuando o navio leva semanas en alto mar. Substituísna cada vez que tocas porto ou illa. Se demora demasiado, racionas. A cociña é unha fogueira controlada sobre unha caixa de areia no convés. Se há temporal, non há fogo. Se non há fogo, non há comida quente. Comes biscoito duro con a mão e esperas que escampe. A doenza é o que máis mata no mar en 1717, non os cañóns. Escorbuto se a fruta escaseia, disentería se a agua está contaminada, febre se te corta se a ferida infeta. Na Mariña Real há un médico a bordo. No Guaida, há un barbeiro cirurgián se tiveres sorte, senón o carpinteiro. O carpinteiro ten as mellores serras. Os artigos do Guaida dicen algo que ningún navio da Mariña Real ou mercante do Atlántico dis. Se perdes un membro en combate, recebes compensación do fundo común. 800 pesas de 8 por un brazo ou unha perna. Proporcional para lesóns menores. O equivalente moderno chamarle ia seguro de accidente de traballo.
En 1717, chamasle milagre. Día 4 ao cuarto día entendes que a democracia pirata non é un slogan, é un sistema de goberno que funciona con a precisión de unha máquina que sabe que alguén saca unha pistola. Cada homem da tripulación ten voto. Voto en asuntos de importancia, diz o artigo primeiro. A que navío atacamos? A que porto navegamos? Se o capitán está a ser un idiota. Este último ponto é o que distingue o Guaida de cualquier outro navio do Atlántico. Se a tripulación decidir que Bellamy está errado, Bellamy perde a votación. Foi así que Bellamy se tornou capitán, aliás. A tripulación de Hornigold amotinouse, expulsou-o e elegeu Bellamy en seu lugar. A democracia funciona tamén para cima. Há 3 semanas, Bellamy capturou unha balandra cujo capitán se chamaba Beers. Quería devolverlle o navio. A tripulación votou contra. Queimaron o navio. Bellamy dice que lamentaba. A tripulación dice que era igual. Cuando non há navios para capturar, o tempo libre enchese, do que o tempo libre sempre se enche entre homens en alto mar. Dados, cartas, música. Há pelo menos un homen con violino na tripulación. Non se lle dá folga da guarda salvo no domingo. O artigo 10 é explícito. Os músicos descansan o sábado por direito. Os restantes días, por favor. A violencia entre tripulantes está prohibida no convés. Se tens un problema con outro homen, resólvemno en terra a espadas, con testemunhas. O navio non pode permitirse perder ninguén por unha briga de bébados. O navio é o ativo colectivo. O navio é a empresa e todos sois accionistas. Iso ninguén o diz asín, mas todos o entenden. Día 5 ao quinto día comezas a entender a economía do Guaida non como algo que te acontece a ti, mas como algo que construístes todos juntos. Nun navio mercante inglés de 1717, o capitán gaña entre 5 e 10 veces o que gaña o mariñeiro máis baixo. Nun navio da Mariña Real, a diferenza é maior e aínda te bátense protestares. No Guaida, o capitán gaña exactamente o dobro do que tú. Nada máis. Se quiser máis, a tripulación vota. E a tripulación normalmente vota non. O butín divídese segundo os artigos. Moedas de prata española, pesas de 8, dobrões de ouro, sedas especiarias, rum por toneladas, instrumentos de navegación, roupa, sin roupa. O artigo 2 especifica que cada homen ten direito a unha mudanza de roupa dos navios capturados alén da súa parte. O Código Pirata ten unha cláusula de vestuario. Guárdasna na memoria. O porán do Guaida leva agora 4 toneladas e media de prata e ouro acumuladas. En pesas de 8, en lingotes, en joias arrancadas de cofres. Há moedas de 12 países distintos. A pirataria é, entre outras coisas, o sistema monetario máis internacional do Atlántico. Desde o convés podes ver o perfil da costa americana. Salem, Boston, as colonias. La lei da coroa inglesa diz que és un criminoso e que mereces a forca. En terra, o tesouro que levas non te pertence. No mar, os artigos dicen que sin. Há un homen no navío que ven de 3 mundos distintos e neñún deles o quer. Chámase John Julian. Ten 16 anos. É mestizo de ascendencia nativa e africana. É o piloto do Guaida. Navega este navio mellor que cualquier outro homen da tripulación. Lee o mar, as correntes, as nubens. Bellamy sabe, a tripulación sabe. John Julian recebe a súa parte completa igual a túa. En terra, John Julian non é cidadán en nenhuma colonia do mundo coñecido. No Guaida, John Julian ten voto. Arquivas iso. Aínda non sabes para qué. Día 6 ao 6º día pensas no que foi este navio antes de ser voso. O Guaida Galley zarpou de Londres en 1716, a menos de un ano. Era un navio negreiro. Rápido, ben armado, deseñado para atravesar o Atlántico no menor tempo posível, porque o tempo é diñeiro cando a carga é humana. Na súa primeira e única viaxe como navio negreiro, o Guaida recolleu africanos na costa da Guiné, cruzouos no Atlántico e vendeu 312 persoas na Jamaica. 312. Bellamy capturouo cando voltaba a Inglaterra como pagamento desa carga. Ouro africano, marfim, índigo, rum, azúcar. O fruto da venda de 312 persoas convertido en mercadoría limpa para o mercado de Londres. Bellamy apanjou ese navio, tiroule a barricada de escravos do entreponte. Acrecentoule 10 cañóns e converteu-o no navio máis democrático do Atlántico. 27 dos 150 homens a bordo san negros. Algúns son cimarrones, escravos fugidos que encontraron nun navio pirata o único que non encontraron en terra. Un sistema que non os clasifica pela cor da pele. Aquí votan, aquí comen o mesmo que tú, aquí receben o mesmo que tú. Aquí lutan ao teu lado e tú cobres as costas deles porque son a túa tripulación e a tripulación. É o único que tens. Un deles chámase Samuel. Non sabes o apelido porque non ten. Ten cicatrices nos pulsos. Está a 4 meses a bordo. Nunca fala do tempo antes do Guaida. Tú non preguntas.
Mas há algo que os artigos non resolven. Algo que nenhum código pode resolver. Este navio libre, este experimento de igualdade flutuante, foi construído exactamente para isto. Para transportar corpos, para monetizar o sofrimento en escala industrial. O casco que vos protege a todos foi deseñado para conter persoas contra a súa vontade. Ambas as coisas son verdade. Guardas nas juntas. Bellamy ten un discurso que faz aos capitáns de navios mercantes que captura. Howe viste en terceiras, cuartas versións. Diz que eles son cobardes que preferen viver sob a lei dos ricos a morrer libres. Que os piratas non rouban máis que os reis e os mercadores. Que a diferenza é que aos piratas chaman criminosos e aos mercadores chaman cabaleiros. Bellamy acredita no que diz, o que é exactamente o que o torna perigoso, é exactamente o que o torna humano. Esta noite há nevoeiro na costa de Cape Cod, tú aínda non o sabes. Día 7 es teletransportado de volta. Desde aquí, desde fora, podes ver o que non podes ver desde dentro. A noite de 26 de abril de 1717, o Whydah Galley navega nunha névoa densa endirezán a costa de Cape Cod, Massachusetts, a unha tempestade do nordeste a formarse. John Julian, o piloto mestizo de 16 anos, tenta manobrar un navio de 312 toneladas con 28 cañóns e 4 toneladas e meia de metal e moedas no porán, na escuridão completa, contra ventos de temporal. O navio roza un banco de areia e vira demasiado perto da costa. Ás 11 da noite, o Whydah choca contra o fundo. A vaga o vira en minutos. Morren 144 homens, Bellamy entre eles. Ten 28 anos. O tesouro fica enterrado sob 4 metros de agua e 300 anos de areia. Há 9 sobreviventes. 6 son enforcados en Boston en novembro de 1717. 2 son absolvidos porque demostraron que os tiñan forzado a juntarse. O número 9 é John Julian, o único nativo americano da tripulación Allié faz en julgamento. Véndemno como escravo. O navio máis democrático do Atlántico termina así. Afundado, os seus homens libres enforcados e o máis joven de todos vendido pelo mesmo sistema do cual fugia. Podes ler isto de dúas maneiras. Podes ler que 150 homens de 12 países distintos, de todas as razas do Atlántico, construíran durante 14 meses algo que o resto do mundo demoraria 200 anos a por escrito: igualdade de voto, igualdade de parte, compensación por dano en combate, limites ao poder da lideranza. Construíran no mar, fora da lei, porque dentro da lei non era posible. 54 navios capturados, 0 motíns registrados, 0 execuções internas. O código que escreveron a man, ese mesmo ano, é máis igualitario que a constituición de cualquier nación que exista en 1717. Tamén podes ler que roubaban, aterrorizaban, forzaban mariñeiros mercantes a juntarse e queimaban navios cando a votación o decidia. Que a democracia do Whydah era real dentro do navio e completamente irrelevante para o mundo que os rodeaba. Que o sistema que construíran non podía sobreviver porque ningún sistema que ameaza a orden da propiedade e do comercio pode sobreviver. E que no final, o navio dos homens libres foi construído con o diñeiro de 312 persoas vendidas na Jamaica. Ambas as coisas son verdade. Tens de as guardar juntas. Isto é o que era o Whydah Galley, o navio máis justo do Atlántico, navegando a toda a vela sobre os alicerces do comercio máis injusto da historia humana. Iso é tudo. Ese é o acordo.